Somos superheroes. Ola, as túas mans salvan vidas. Sabes que o pas ante un accidente protexer, avisar e socorrer. Protexer, facendo lugar seguro para o accidentado e para nós. Subes algún perigo, afastámonos. Avisar aos servicios de emerxencia indicando o lugar do accidente e non colgando o teléfono. Socorrer mantendo a calma, non movendo as víctimas e facendo só o que sabemos. Que un OVACE é unha obstrución da vía aérea por un corpo extraño. Como evitalo? Os máis cativos non deben xogar con obxectos pequenos, comer despacio e non facer actividade física con algo na boca. Se a obstrución da vía é incompleta, non deas palmadas a alguén que tuse, podes empeorar a súa situación. Se a obstrución é completa, non tuse e non respira. Chama aos servicios de emerxencia. Ponte de lado e por detrás da vítima, inclínalo cara adiante e dalle 5 golpes secos entre as omóplatas. Se a obstrución continúa por detrás da vítima, rodea cos teus brazos e inclina cara adiante. Pecha o puño e pono entre o ombigo e o final do externo. Colle o puño coa outra man e empurra cara adentro e arriba. Repite 5 veces. Alterna palmadas e compresións ata que expulse o corpo extraño ou cheguen os servicios médicos. No caso de perda de coñecemento, comezamos coa RCP. Sabedes que un ictus é un accidente cerebrovascular? Imos recoñecelo. Se de súpeto alguén non é capaz de dicir correctamente palabras simples ou non é capaz de ter os dous brazos elevados durante 10 segundos á mesma altura ou non amosa todos os dentes ao sorrir, chama ao 061 canto antes, pode estar sufrindo un ictus. Que facer se unha persoa perde o coñecemento? Imos velo! Comprobamos se está inconsciente. Achegámonos á persoa e falámoslle movéndoa con coidado. Se responde, está consciente, facémoslle preguntas sinxelas. Se non responde, está inconsciente, chama ao 061. Comproba se respira, ábrelle a vía aérea coa manobra frente mentón. Tes que ver, oír e sentir a súa respiración. Se respira, hai que colocala na posición lateral de seguridade. Imos ver como se fai. Ponlle o brazo máis cercano a ti en ángulo recto coa palma da man cara arriba. 2. Trae outro brazo por encima do tórax e apoia o dorso da man na súa meixula. 3. Agárralle polo seño a perna máis afasta de ti. Mantenlle o pé apoiado e vira o corpo ata que quede de lado. 4. Coloca o dorso da man baixo a meixela. Vixía a vítima. Se a persoa non respira, lembra, chama ao 061 e comeza coa RCP. Deseonllos ao lado da vítima, pon o talón da man no centro do tórax e a outra man por riba da primeira.
Entrelaza os dedos das mans. Cos brazos rectos preme sobre o externo afundindo uns 5 centímetros. Tras cada compresión, deixa de facer presión sen perder contacto entre as mans e o externo e a frecuencia dunhas 100 compresións por minuto. Compresión e descompresión deben ter a mesma duración. A vítima ten que estar boca arriba en unha superficie dura. Sigue co RCP ata que cheguen os servicios de emerxencia. Espero que aprendades moito. Un saúdo!